O delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, comezaba a súa comparecencia esta mañá facendo balance dos últimos datos do naufraxio. Segundo el, confírmase que eran 27 tripulantes, 10 deles españois, 8 rusos, 5 indonesios, 2 uruguaios e 2 peruanos. Dese total hai 14 superviventes, 9 falecidos e 4 mariñeiros desaparecidos. De los 10 tripulantes españoles en concreto, hai 6 supervivientes, 4 de ellos gallegos, en concreto 3 de Ribeira y uno de Pontevedra, uno de Barcelona y uno de Albacete. Hai 2 personas fallecidas, se trata del patrón de pesca, vecino de Vigo, y el cocinero, vecino de Bayona. Y 2 personas desaparecidas, naturales ou vecinos de las localidades de Ribeira y Noia. Arestora, os superviventes con lesións leves están a ser atendidos nun hospital das Illas Malvinas. Mentres, na zona do afundimento continúa a busca dos mariñeiros desaparecidos nunhas condicións moi desfavorables. Según nos traslada Salvamento Marítimo de Malvinas, las condiciones meteorológicas son muy desfavorables, con vientos de 35 nudos y olas de hasta 8 metros, por lo que la operación de rescate se avecina moi compleja. Blanco informou tamén que dende un primeiro momento o goberno mantivo unha canle de comunicación directa coas familias, ás que se está a informar das novidades do rescate. Les he trasladado la solidaridad y el afecto del Gobierno de España y nuestra plena disposición para todo lo que fueran necesitar. El pésame a las familias de los fallecidos y toda la esperanza para las familias de las personas que seguimos buscando y que a día de hoy siguen desaparecidas. En canto á repatriación, tanto dos superviventes como dos mariñeiros falecidos, Blanco informou de que xa mantivo contactos coa casa armadora do barco e que o goberno central está a poñer todos os medios ao seu alcance para poder facela canto antes. Quiero trasladar a las familias, como ya lo hice telefónicamente, que no vamos a escatimar ningún esfuerzo y que si hiciese falta, como ya hemos hecho en otras ocasiones, haríamos un vuelo para traerles a España, dado que desde el puerto de Stanley no existe vuelo comercial para llegar. Tamén informou da apertura dunha investigación para determinar as causas do fatal desenlace que levou ao afundimento do Argos Georgia. Segundo el, as primeiras hipóteses apuntan a unha vía de auga no casco. Por el momento se desconocen las causas, simplemente decirles que parece que efectivamente lo provocó una vía de agua abierto en el casco del buque, pero que en todo caso nuestros esfuerzos en el día de ayer y en el día de hoy han estado centrados en la búsqueda, rescate y de los marineros que estaban afectados por esta desgraciado accidente. Evidentemente se realizará una investigación de lo sucedido y en función de lo que se vaya conociendo les iremos trasladando el resultado de las mismas, lo mismo que le iremos trasladando a las familias, porque ese es el compromiso del Gobierno de España y mi compromiso personal con todos y cada uno de ellos en el día de ayer.